completamente necesario, completamente urxente esta firma antes de finalizar o ano para poder contratar de cara ao vindeiro ano 2026 pois todos eses traballos, tanto as empresas que se van a encargar de desbrozar, xestionar a biomasa pois nesas faixas secundarias, como o persoal necesario tanto para a tramitación de todos os expedientes de notificacións aos propietarios, como a revisión desas faixas secundarias, e é algo pois que tiña moitísima urxencia. É un convenio que duplica o orzamento se o comparamos co convenio que viña estando vixente dende o ano 2018, e é un convenio pois que vai a ter máis recursos para chegar pois de xeito máis eficaz a todos os concellos adheridos a él, e tamén pois que vamos a incrementar, ou xa se incrementaron precisamente o número de parroquias priorizadas, co cal pois vai haber moitos máis propietarios que poidan contratar coa empresa pública se haga pois a limpeza desas fincas no entorno desas faixas secundarias nas parroquias priorizadas. É un convenio que vai a intensificar pois a colaboración cos concellos, especialmente con aqueles de menos de 10.000 habitantes,